Ola errantes, benvidos, gracias por estar aí. Vai, dúas fines de semana, o día presentábase moi bo, e fun cunha das andoriñas a un sitio no que logo realmente equivoqueime de estrada e fun a parar a outro sitio no que encontrei un mosteiro e outro sitio parecido ao que é o final. Estou falando dun chamado castelo, que realmente son rocas moi grandes, no que están superpostas unhas en riba de outras, as vistas que dan hacia o lugar son impresionantes. Vou dividir o vídeo en dúas partes, porque no que é na equivocación, pois é bonito, e no sitio, pois, outro tamén é bonito e impresionante, pero fairíase moi largo. Entón, por iso eu fago. Un é o chamanlle o Castelo de San Martiño, e outro é o Castelo de Furnos e o Mosteiro de San Fins. Estes dous últimos foi nos que, equivocándome de estrada, fun ali a parar, pero hoxe mostrareivos un sitio que as vistas e o lugar, subir por unhas rocas, polo medio delas, pasar polo centro, puxeronlle como unhas escadas de ferro para pasar entre o medio dunhas rocas. A verdad, impresionante. Nesta viaxe tamén me encontrei cunha serie de persoas, algunhas delas españolas, outras delas portuguesas. Isto encóntrase no norte de Portugal e vos irei explicando e ensinando no vídeo, polo que intro e o leo. Ben, eu saio de Tomiño pola Nacional 552 ata Ponte Internacional para entrar en Portugal. Aí collo a Nacional 13, a Nacional 101 e logo tres comarcales. Río Miño, aí o tedes, preparado para a súa desembocadura no Océano Atlántico. A Nacional 13 é unha estrada que nace en Oporto, vai polo borde a costa atlántica ata Valença do Miño e ten máis de 100 kilómetros. Un placer ir por esta estrada. Evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. In fact, as you and I are working here, Chego ao municipio de Valença do Miño, subdivídese en 11 parroquias e fai fronteira con España por unha ponte que vai a dar ao municipio de Tui da provincia de Pontevedra. Tamén ten unha ponte pola que se pode cruzar na que o tren tamén pasa por riba e é unha das principales cidades fortificadas de Europa. Agora vou pola Nacional 101, que nace en Valença do Miño e termina en Mesao do Frío. Pasa por 4 distritos ou provincias que son Viana do Castelo, Braga, Porto e Vilarreal. Eu xa fixen nunha das andoriñas e a verdad é que é unha estrada que é digna de visitar e faer, porque as paisaxes son cojonudas.
aquí foi onde me equivoquei nesta viaxe, pero bueno, fun a parar a un mosteiro e a outro chamado Castelo, no que as vistas son moi boas, pero volo porei no seguinte vídeo. Agora seguimos ata o Castelo de San Martiño e a Capela do Pía, que é ali onde se encontra esta capela. Caio da Nacional 101, pasando a parroquia de Ganfei, e por estas tres comarcales que vamos a mirar son a 506, a 507 e 508. Pasarei polas parroquias de Gondomil, Baibao e Pías. E alá arriba tamén miraredes, como dixen antes, a Capela de Pías. I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. E chegamos ao lugar onde o castillo da Capela de San Martiño da Raíña, ou tamén chamado Pena da Raíña. Estamos en Monsao. Aquí hai un macizo rocoso que alcanza máis de 400 metros sobre o nivel do mar. Aquí existiu un castelo, no que se sabe a súa existencia aproximadamente do século XII, onde se relatan sucesos do reinado de Alfonso VII de León, fillo de Doña Urraca I. As pedras do antigo castelo utilizáronse para a construción da igrexa parroquial e outros edificios religiosos, arruinando para sempre o antigo castelo da época medieval. Eu adéntrome por aquí e o concello, pois a verdad é que invirtiu tempo en colocar estas barandillas, estas pequenas escadas que iredes mirar, pero no final penso que como a min vos vai a gustar. Aquí a miña dereita está a capela, pero vos lo mostrarei logo baixar. Xa me estou aproximando arriba, xa dende aquí as vistas son impresionantes, pero xa queda menos. A verdade é que podes ir tranquilamente, hai uns senderos. I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today. E xa estou no último tramo para chegar arriba.
verdade que subir costas fatiga un pouco, pero é bo saúde. Estar aquí e mirar estas vistas, un queda abraiado. De describir. Isto é impresionante. A cámara non é capaz de describir o que eu estou mirando. E dende aquí, mírese unha vasta extensión do val do río Miño. Impresionante. E agora volvo polos meus pasos para adentrarme de novo polos socos destas rocas gigantes e mostrarvos a capela. E esta é a capela do antigo castelo que se remonta á época románica, alá polo século XII, sendo remodelada na segunda metade do século XVIII. Eu deixo-vos nesta pequena aventura de hoxe. E aí tedes un pino nun medio dunha das rocas. Como to tempo levará aí e como sobrevive. Pois iso é a vida. Sobrevivir ante as dificultades. Por iso que vos desexo sempre o mellor. Sen máis, saúdos da Andoriña e do Errante. Ata a próxima!